Cando nos relacionamos en dinámicas de poder, de querer estar sempre por riba do outro, e non respectamos o outro, logo non hai autorrespecto. O poder exércese ao atacar. É dicir, a persoa non se protexe, a persoa ataca. Hai como unha idea de non querer ser vulnerables para que non nos ataquen a nós, mais é que é un paradoxo todo. E sería unha vulnerabilidade mala, exposte dunha forma onde non amosas as túas partes vulnerables, mas ao facer un ataque, automáticamente estás te expoñendo a recibir un ataque. A vulnerabilidade real, por verdadeira, non é mala, porque parte do autocoñecemento. É parte dun saberte ti capaz de enfrontar a dificultade toda que pode haber nunha vida. A relación líquida, ese vínculo líquido, produce unha autoexclusión. Se o poñemos no vínculo máis pequeno dúas persoas que establecen dinámicas de poder, estánse autoexcluindo da outra persoa. O que sería a pertenza humana, a pertenza a outra persoa non como a posesión, senón emocional, como a un espazo de coidado de atención e de acompañamento na vida, ao entrar en dinámica de poder ti xa te autoexclues. Estar sempre desde o ataque, desde a exclusión que é manipulativa, logo xa estás te expoñendo a recibir o mesmo de volta. Ben, penso que se entende. Aquí, esa idea do príncipe de Maquiavelo, non? Debe parecer coherente, volves a entrar con que, non, tes que ser coherente. É aí que reside o poder. Amosarte vulnerable como ser humano, desde a auténtica vulnerabilidade humana, é poderoso. Empezando porque é coherente ca nosa natureza. É a outra vulnerabilidade onde a persoa quere protexerse, porque mando todos estes ataques para protexer aquilo que me dói, é a exposición a que che dean por todos os lados. Resumino así, o vínculo líquido son dúas persoas que se autoexclúen unha da outra, evitan a pertenza real, e iso é o individualismo. Se fósemos ao de Bourdieu, serían dúas persoas que compran a ilusión do que hoxe chaman liberdade, independencia, autonomía, todo iso, e recrean uns hábitos que son performativos. Performan unha liberdade, performan unha autonomía, performan a madurez, mas non é real. Por iso é líquido, por iso é superficial. É totalmente unha performance, pero que responde a uns mandados sociais. Responde ao poder. Recreas todo aquilo que ti criticas no sistema e no poder en sí. Estálo recreando. Logo, o individualismo que se crea na sociedade líquida, desde o vínculo máis pequeno teu, a unha familia líquida, todo isto que vemos, é do que falo sempre, non só non é o que parece, senón que responde á estrutura de poder, logo é cómplice necesaria dese poder. Porque nese individualismo colocámonos como o sistema nos precisa. Isoladas, logo, sumisas, e se estamos isoladas e somos sumisas, somos productoras incansables e consumidoras insaciables. Ningún acto
que ti estableces nos teus vínculos está desconectado do sistema de poder. Pode ser cómplice ou pode ser esa, que dixo eu, resistencia pasiva, na que ti xa non compras estas dinámicas, eres coherente, non só o pareces, pos por diante o humano, e o humano leva a vulnerabilidade real, e aí ti és a persoa que ten o poder. É un paradoxo. Quen quere establecer unha relación de poder contigo, se ti non entras ao xogo, perde o poder telo ti. E o outro paradoxo é esa idea que de liberdade que ti compras, que ti reproduces e que acabas sendo un pouco, pois iso, a cómplice, parte deso que criticas. Por iso hai que revisar como nos vinculamos, como nos relacionamos e a que chamamos vulnerabilidade. E a idea de que protexerse nunca pasa por atacar. Nunca. Protexerse non é ir a onde o outro para quedar por riba. Protexerse é un acto máis sosegado. Na túa protección real como ser humano hai quietude. E cando é todo tan sutil e tan normalizado, a revolución é a resistencia pasiva. É non comprar a ilusión, é non recrear todo iso, e priorizarte poñendo por diante o humano e sendo coherente con iso.